Saúdos, boas tardes. Hai acordo para impulsar os 3 aeroportos galegos. A ENA, a Xunta e os concellos contarán cun fondo para captar novas rutas e fomentar o turismo en Galicia. As axudas irán destinadas á promoción turística en vez de subvencionar directamente a esas aerolíneas. Impulsará este fondo a Xunta, que invita os concellos e as deputacións a faceren tamén as súas achegas. España libera petróleo para tentar conter a suba do prezo dos carburantes. O goberno vai por no mercado 11 millóns de barrís que cubren o abastecemento de todo o país durante 12 días. Afunda un pesqueiro de Muros, preto do Porto do Son. Os 6 tripulantes son rescatados sans e salvos xa en terra, pero aínda co susto no corpo contáronnos como o barco se afundía cada vez máis. El agua no llegaba para salir ni nada, solo estaba entrando, ¿sabes? Y antes de recogernos el barco estaba yendo para abajo, porque estaba cogiendo más agua, ¿sabes? Alfonso Rueda felicita ao director galego Oliver Laxe tras os Óscar. Di que está moi orgulloso de que sexa embaixador de Galicia no mundo. É fácil perder contra cineastas tan bons. Eres o noso frontman, o sea que cóidate moito, síntete moi orgulloso, que non estamos moi orgullosos de ti. Gracias, presidente. É unha aperta de toda Galicia. Na moda todo volve e agora o que se leva entre a xente nova é vestir como facíamos nos anos 90. Cazadoras vaqueiras clásicas, pantalóns amplos e zapatillas de deporte son pezas clave do estilo dadcore. Chámano así porque é o que levaban os seus pais cando deixaban de preocuparse polo seu estilo. Deportes volve a Champions, o Madrid é o primeiro dos equipos españois en xogar. O Manchester de Guardiola vai tentar a épica de remontar os brancos os 3 goles que lles encaixou Valverde no partido de ida. Manchester City, Real Madrid buscan un sitio nos cuartos de final. Antes desta noite imos pasar por unha tarde con temperaturas altas. Desta hora toda Galicia está por riba dos 20 graus de feito, sen apenas vento e baixo a influencia do anticiclón que garante unha tarde solleira ás portas xa da primavera. Os 11 millóns de barrís de petróleo que vai liberar España cubren a demanda do noso país durante 12 días. A decisión tomarona este martes no Consello de Ministros e vai se executar en distintas fases. Forma parte do plan coordinado pola Axencia Internacional da Enerxía que prevé por no mercado 400 millóns de barrís nos próximos 3 meses. É a primeira dunha serie de medidas que o Goberno vai completar o próximo venres nun Consello de Ministros extraordinario. Do que pasará ese día sabemos xa que haberá unha rebaixa na factura da luz e parece segura tamén a rebaixa do gasóleo profesional. O que se descarta é baixar o IVA dos alimentos e prohibir os desafiuzamentos. María Cheda. E non hai máis medidas concretas, Marta da Riba, que esas que acabas de nomear, eses 4 puntos, e tamén a liberalización parcial das reservas petroleiras. O Goberno mantén a incógnita ata o venres, que será cando compareza Pedro Sánchez, pero ese día cumprense xa 21 días dende o comezo do conflito. Eles insisten en que están preparando, están estudando, pero esta demora non gusta a ningún grupo parlamentario. Especialmente crítico está sendo o bloque da esquerda, que despois deses pésimos resultados en Castela e León buscan agora distanciarse do Partido Socialista. Fortes críticas dende Podemos e tamén dende o seu propio socio, dende Sumar. Din quen ten medo o Executivo, que non está a presentar polo de agora ningún plan. O Partido Popular insiste cada día que pasa, cada día de demora por parte do Executivo de Pedro Sánchez, é o cidadán o que se está facendo cargo deste gasto. O conflito no Golfo Pérsico séntese en todo o planeta. A gasolina subiu en España o 16%, o gasóleo un 28% e os fertilizantes un 50%. O noso país vai liberar 11 millóns e medio de barrís da reserva de petróleo e aínda así o Goberno fai un chamamento. De calma porque la exposición directa de nuestro país a los suministros de gas y petróleo es limitada. Aínda así van a aprobar medidas, presentará o venres o propio Pedro
Sánchez, Sumar reclama o seu protagonismo. Tenemos este viernes un Consejo de Ministros donde se van a adoptar medidas porque Sumar está en el Gobierno. E presiona para que o paquete inclúa medidas de vivenda. ¿A qué tiene miedo el Partido Socialista? O PSOE quere empezar só con medidas para conter o prezo dos combustibles e da electricidade, enfocándose nos sectores máis afectados, un paquete de mínimos. Y que este paquete tenga el mayor consenso posible para que pueda pasar la semana que viene la convalidación del Congreso, esperemos que sin ningún problema. Vai ser difícil porque os socios reclaman máis medidas. Que lo pague Repsol. Mentres o PP rexeita un novo decreto ómnibus. Lo que les pediría es que no jueguen con los españoles, que hay gente que lo está pasando muy mal. En todo caso, din o decreto xa vai tarde. No hay una sola medida. El gobierno sigue haciendo caja y pasa un día, y pasan dos, y pasan tres. E aínda haberá que agardar o venres para coñecer o seu detalle. Pois de momento podemos tomar algunha medida caseira para aforrar no recibo da luz porque o prezo é moi distinto en función da hora. Entre as 8 e as 9 do serán, a electricidade dispararase ata os 146 euros. A franxa central do día será a máis barata, con prezos cero ou negativos. Esa franxa entre as 2 e as 5 desta tarde. E a guerra recrúa no sur do Líbano. O exército de Israel comezou unha operación por terra contra Hezbollah. Marcos Méndez. Si o exército israelí xa avanza cara ao norte do Líbano por terra mentres Hezbollah intenta contelos. Malia que a guerra é contra Hezbollah, esta mesma mañá tamén atacaron un grupo de soldados regulares libaneses. Israel xa avisara onte, o sur do Líbano converterase nunha segunda Gaza se Hezbollah non depón e entrega as armas. Isto tras 2 semanas de ataques continuos, ordes de evacuación diarias e dende esta fin de semana con ataques ás infraestructuras civis como pontes e mesmo contra un centro médico. Toda esta zona sur do país na que nos atopamos é agora considerada zona de guerra para Israel, que di que atacará calquera movimento que considere sospeitoso. Israel asegura que matou nun ataque o xefe do Consello de Seguridade Nacional de Irán, considerado o home forte do réxime, aínda que Irán o desmente. Segundo o goberno israelí, no mesmo ataque tamén morreu o xefe da forza paramilitar. E un dato económico, a empresa galega Eurovesa acaba de vender máis de 100 vehículos Bantac ás Forzas Armadas de Indonesia. É o vehículo de dotación das Forzas Armadas españolas e demostrou a súa valía sobre o terreo en conflitos como Afganistán, Irak, Kosovo, Congo ou o Líbano, precisamente. Para que as empresas galegas do sector da defensa poidan optar a contratos como este, a Xunta ten en marcha un plan de axudas. Alfonso Rueda destaca o potencial de Galicia para posicionarse ante o aumento no gasto en defensa que vai facer Europa polos conflitos internacionais. Xa nos gustaría a todos que non aumentar os gastos en defensa, pero, insisto, isto vai ser unha realidade, xa o estamos vendo, e, polo tanto, o que temos que facer é aproveitar entre comillas, esta situación é que, polo menos, se beneficien moitas empresas galegas e hai unha estrategia diseñada pola Xunta de Galicia con axudas. Os portos galegos sentan as bases do seu futuro. A Xunta de Galicia vai crear un fondo para atraer novas rutas para Alvedro, a Lavacolla e Peinador. As administracións buscan solucións á crise das 3 terminais cando estamos a piques de perder conexión de voos nacionais e coa temporada de verán á volta da esquina, Nuria. Sí, o Goberno galego anuncia a creación dese fondo para explorar novas rutas nestes 3 aeroportos galegos e favorecer así a implantación das aerolíneas. Non se trata, por tanto, de subvencionar as aerolíneas, senón de traballar na promoción de Galicia en destino a través dunha estrategia conxunta por parte de todas as administracións implicadas. Dende a ENA din que non se vai a traballar na especialización de ningún aeroporto en concreto e din que o obxectivo é atraer cando menos 2 novas liñas, 2 novas rutas a cada un dos aeroportos e facer desas rutas o máis rendible e atractivo posible.
Ás portas do inicio da campaña de verán, AENA busca orientar o futuro das 3 terminais galegas. Lo que tenemos que hacer es que cada uno de los aeropuertos sea lo más atractivo posible y son las compañías las que deciden al final. Conseguir rutas que sexan rendibles e sostidas no tempo, evitar así a perda de liñas como a que deixará Galicia sen conexión directa con Valencia a partir da próxima semana ou abandonar volotea rutas desde Alvedro con esta capital e con Málaga. Hai xa novos destinos que marcarán as prioridades en cada terminal. Hay rutas europeas internacionales, pues como es Roma, por ejemplo, como es Milán, también en algunos destinos que se ha dejado de operar Londres, pues Londres, que tienen un atractivo indudable. Será o mercado que marque as prioridades e non haberá especialización de terminais como propoñía Santiago, que aspira a pechar 2 novas rutas tras da marcha de Ryanair e o peche por obras do aeroporto no mes de maio. Agardamos que despois desa apertura da pista pois mellore moitísimo os datos do aeroporto. A Xunta de Galicia chegará un fondo de promoción turística en destino para facer máis atractivas as conexións de cada terminal. Lóxicamente os incentivos se concentran e van a estar coordinadas tamén as 3 administracións xunto con AENA e, polo tanto, eu creo que hoxe se dá un paso importante para cambiar o paradigma de colaboración e, sobre todo, o paradigma de intentar conseguir novos voos. O obxectivo é poder aplicar xa os novos incentivos á renovación dos contratos vixentes coas aeroliñas. Este fondo para buscar novas conexións nos aeroportos chega nun momento delicado. O último dato que temos é o de febreiro. O aeroporto Rosalía de Castro perdeu un 30% dos seus pasaxeiros. Peinador tamén baixou 4 puntos. Alvedro pechou en positivo, pero tan só cun incremento do tráfico aéreo do 0,3%. Mentres, o noso gran competidor, que é o aeroporto de Sá Carneiro, no Porto, segue medrando e medrando. Carlos. O Sá Carneiro segue collendo altura. En 2025 o aeroporto do Porto alcanzaba o seu récord histórico de pasaxeiros, case 17 millóns. Moitos deles galegas e galegos que veñen aquí tanto en vehículos privados como nesas liñas de autobús que conectan varias cidades do país con esta terminal. Pero o obxectivo do goberno portugués é que o Sá Carneiro acabe chegando aos 30 millóns de pasaxeiros. Para iso acaban de anunciar un importante investimento económico, millóns de euros pros vindeiros anos. Agora mesmo, só dentro do aeroporto do Porto é posible conectar con 134 destinos de Europa, África e América. Os expertos do Instituto de Estudos Económicos consideran que España ten que investir máis en infraestructuras. Din que temos unhas estradas e unha rede ferroviaria que non son acordes ao avance económico dos últimos anos e que o país acumula un déficit de investimentos en infraestructuras que xa supera os 80.000 millóns de euros. España fixo os deberes en investimentos ata 2009 e a partir de aí, despois da crise financeira, comezaron a abandonarse as infraestructuras, a pesar de que nos últimos anos os ingresos pro Estado foron de récord. E o que recolle o último informe do Instituto de Estudos Económicos, que tamén alerta sobre o impacto de non ter orzamentos xerais. La realidad es que ha habido 150.000 millones de ingresos más respecto del año 19 y que a pesar de eso, nuestro nivel de infraestructura se ha destruido. Es decir, y llevamos sin presupuestos 4 años. Se ha podido hacer muchísimo más de lo que se ha hecho. Din que o notan os usuarios cando circulan polas estradas ou collen o tren e para manter unhas infraestructuras acordes ao nivel económico actual serían necesarios 1.500 millóns máis de investimento público cada ano. Advirten que non investir agora suporá un lastre pro crecemento futuro. Este déficit de inversión está siendo uno de los factores que están explicando que nuestra renta per cápita y nuestra productividad no converja con la Unión Europea. E non só os medios de transporte están afectados. As infraestructuras hidráulicas para evitar inundacións, por exemplo, son as que presentan máis carencias en investimentos. Unha infraestructura que está en obras é a avenida de Alfonso Molina, principal vía de entrada e saída da cidade da Coruña. Hoxe tiña que reabrir un dos tramos, concretamente a conexión coa avenida de San Cristóbal, pero finalmente non o fixo e o peor é que non hai data de reapertura, Mercedes. Si, a previsión é que hoxe abrira de novo o tráfico este ramal que conecta a avenida San Cristóbal co de Alfonso Molina, pero finalmente queda prohibida a circulación e sen data de reapertura ante un novo retraso. O motivo é que durante os traballos xa no terreo detectouse unha tubaxe de auga e un oleoducto que non foron identificados durante a redacción do proxecto. Desde o Ministerio de Transportes xestiónase xunto ao Concello da Coruña a modificación dos traballos
Pero, mentres tanto, os condutores que pasan a diario por esta zona seguen sen saber cando volverá a estar en funcionamento co aumento consecuente do nivel de tráfico nas rutas alternativas. Os que comezaron son os traballos para cortar a estrada da Pasaxe, a segunda vía de acceso á cidade, moi transitada durante o verán cara ás praias. A estrada estará cortada entre o 30 de marzo e o 1 de abril para poder derrubar un dos viadutos do acceso ao Hospital da Coruña. Avanzan as negociacións entre o Partido Popular e Vox para pactar en Extremadura, Aragón e Castela e León. Os de Abascal xa din abertamente que queren entrar neses gobernos. Os populares meten presa para pechar os acordos o antes posible. Núñez Feijóo pedía a Vox... Lo que sí le pedimos a Vox es que se aclare. E Vox aclarouse. Que no se preocupe el Partido Popular, vamos a entrar en los gobiernos. E así, o Partido Popular mete presa. No podemos irnos al mes de mayo sin una solución. Y en mi opinión, no deberíamos entrar en el mes de abril sin un acuerdo en Extremadura e en Aragón. Aí os acordos do Partido Popular están moi próximos. Máis avanzada a negociación en Extremadura. En Aragón, Azcón xa plantexou un documento programático aos de Abascal. En Castela e León... Lo primero que queremos es medidas concretas y plazos concretos. Y a partir de ahí se valorará lo posterior. Hombre, es que cuando uno tiene un buen resultado, lo lógico es que quiera gobernar. Yo no entiendo de los políticos que se presentan a las elecciones y no quieren gobernar. Por eso sorprendía las declaraciones que han estado haciendo todo este tiempo. Fernández Mañueco xa dixo que en breve falará con Vox e deixou aberta a porta a un goberno de coalición. Estamos pendentes da saída do xulgado do ex número 2 da Policía Nacional acusado de agresión sexual por unha subordinada. José Ángel González non quixo responder as preguntas dos informadores que o agardaban. Xunto co ex-DAO tamén estaba citada a súa presunta vítima para se ratificar na declaración orixinal. González dimitiu hai agora un mes ao ser admitida a trámite esa denuncia. No seu auto, o magistrado falaba de presuntos delitos de agresión sexual, coacción e malversación, co agravante dun abuso de superioridade. Esta é unha semana complexa na sanidade galega. A folga indefinida da atención primaria súmanse os paros nos hospitais contra o Estatuto Marco do Ministerio. A Consellería de Sanidade cifra en máis dun 18% o seguimento global da folga na nosa comunidade. Case o 24% dos médicos dos hospitais galegos pararon este martes, segundo Sergas, na protesta contra o Estatuto Marco proposto polo Goberno. Con un estatuto propio para médicos y facultativos, porque si tenemos condiciones diferentes al resto de los profesionales, queremos un estatuto marco propio que nos regule. A ministra insiste en que o estatuto foi acordado cos principais sindicatos. El problema de la huelga no es de la ministra, sino del gobierno de Pedro Sánchez. Esto no lo he dicho yo. Esto lo ha dicho un convocante de la huelga. O sindicato Omega rexeita que sexa unha folga política. Somos sindicatos profesionales, non somos sindicatos políticos. Unha protesta que en Galicia se suma a folga indefinida na atención primaria que se prolonga xa 2 semanas. En Vigo, un grupo de médicos pechouse no novo centro de saúde Olimpia Valencia. Pedimos que se nos rebaixen as axendas a 30 doentes. O conselleiro de Sanidade considera que están próximos á resolución da folga e pide, como mostra de boa vontade, que desaloxen o centro de saúde. Moitas cuestións están xa resoltas ou están en vías de resolución, de maneira que sou realmente optimista a hora de intentar reparar o que esta folga de atención primaria. Tamén destacou que estudan as peticións do sindicato Omega para reunírense o antes posible. Hoxe o Goberno galego trasladoulle á Comisión Europea o malestar da Xunta pola nova lei de costas do Executivo Central. Di a Xunta que pode afectar 25.000 empregos na nosa comunidade. Galicia vai facer valer a súa lei, que é unha lei que ademais está amparada polo Constitucional. Galicia vai a seguir dando as concesións, vai a seguir dando as prórrogas e Galicia vai loitar para que na Directiva de Servicios non se meta o sector primario, que en este caso é a acuicultura. E para protexer unha das rías máis ricas do mundo, a de Arousa, estánse facendo varias obras para mellorar o saneamento dos concellos da zona. As de Vilagarcía entran na fase final. Este verán estarán rematados os 2 novos tanques de tormentas e 2 kilómetros de novas tubaxes que evitarán verteduras á ría. Alfonso Rueda avanza que prevén comezar a construción da nova depuradora o próximo ano. A depuradora
pois a altura do que ten que ter esta cidade, e iso quere decir non só darlle servicio ás decenas de miles de persoas que viven aquí todo o ano, senón tamén ás industrias que están ubicadas nesta zona e tamén a toda esa xente que ven en épocas do ano. E atendan a iniciativa pioneira que teñen en marcha en varios concellos de Ourense para fomentar a rehabilitación e o alugueiro de vivenda no rural. Van xeolocalizar as casas baleiras e subir a información a unha plataforma inmobiliaria. Andrea. Sí, efectivamente, este servizo que vai entrar en funcionamento a partir do vindeiro mes de abril busca frear o despoboamento no rural, informando familias e mocidades sobre as alternativas de mercar e alugar vivenda no rural. Vano facer a través dunha plataforma que digitaliza rúas e tamén as vivendas baleiras dos 9 concellos que forman parte deste plan. Un deles é precisamente este concello de Coles. Todos eles están na provincia de Ourense. Ademais, é un plan con perspectiva feminista que busca priorizar a presenza da muller no rural. Durante anos, en moitos lugares era bastante habitual facer pequenas obras sen licenza, un alpendre, un peche, unha ampliación, por exemplo, ou mesmo unha piscina no xardín. Era algo que moitos consideraban normal e que en ocasións pasaba desapercibido, pero esa realidade xa cambiou. En Vigo, por exemplo, o Concello acaba de iniciar o proceso de derruba dunha piscina sen licenza. Mar. Sí, nesta parroquia de Beade, na construción que ven tralo muro, hai varias edificacións ilegais, entre elas unha piscina, así que o Concello iniciou o proceso para restituir a legalidade urbanística, é dicir, volver á situación de partida sen piscina nin galpón. Hoxe en día as administracións teñen moitos máis medios de control, non só os concellos que poden ordenar a demolición de obras ilegais, senón tamén Facenda, que está a utilizar tecnoloxía como imaxes aéreas, satélites, incluso drones para detectar construcións non declaradas. Por iso, a recomendación é clara: antes de facer calquera construción, por pequena que pareza, hai que informarse e solicitar os permisos correspondentes, porque o que parece un aforro a curto prazo pode acabar saindo moi caro. Información de sucesos cos novos detalles que están trascendendo sobre o crime de Hornachos. Os micrófonos que a UCO colocou nos coches en a casa dos presuntos asasinos de Francisca Cadenas foron clave para poder incriminalos e para dar cos restos da muller desaparecida hai 9 anos. As grabacións evidencian tamén a obsesión que tiña un dos irmáns coa vítima. Tras anos de busca infrutuosa, en 2024 a UCO logrou autorización xudicial para poñer micrófonos nos coches en a casa dos principais sospeitosos da desaparición de Francisca Cadenas. Ao mesmo tempo, colocaban cartéis nos vehículos e nas rúas de Hornachos sobre o caso para propiciar as conversas sobre o asunto. Foi así como, de entrada, oíron a Julián, o irmán máis novo, decir falando só ao entrar no coche: non ides a topar nada, non a ides a topar. Nas grabacións realizadas durante casi 2 anos, os irmáns reafirmábanse niso, pero tamén deixaban entrever como a súa inquedanza ia máis. Nunha conversa do pasado 4 de marzo, Manuel decíalle a Julián: teñeno que demostrar, o que sexa teñeno que demostrar. Cando a UCO aumentou a presión coa reconstrución da desaparición de Francisca, un deles recoñeceu: van por ti, e o outro replicaba: van polos dous, pero non teñen probas. Pero Julián, o máis novo, non acougaba e recoñecía explícitamente que o do rincón é o que máis mal rollo lle estaba dando. Esta referencia ao rincón foi determinante para os investigadores, que acabaron confirmando que se trataba do lugar do patio da casa no que sepultaron os restos de Francisca. As análisis forenses confirmaron xa que sufriu unha morte violenta, e das grabacións dedúcese que houve unha motivación sexual porque un dos irmáns estaba obsesionado coa súa veciña. E quedou visto para a sentenza o xuízo contra o profesor lucense acusado de agresión sexual a varias das súas alumnas. Hoxe declararon as psicólogas do Imelga que exploraron as menores e que só consideran crible o relato dunha das nenas. Tras declarar o acusado, hoxe era a quenda dos forenses e peritos. A sala que ten que tomar a decisión de determinar se son creíbles ou non. Esa é unha valoración que depende exclusivamente da sala. As forenses só dan credibilidade ao relato dunha das menores, que describiron como amplo e de calidade e non un discurso preparado. Pero no caso do relato das outras 4 menores ven incoherencias, un criterio que a acusación tratou de desbotar. Temos moitos elementos obxectivos dentro de todas as actuacións que sí as consideran creíbles. A acusación tamén avaliou a declaración do acusado.
A mí pareceume personalmente inverosímil. Feito de decir que colles no colo unha menor, que non a podes, se un menor nunha clase se porta mal, que non o poidas mandar á dirección, poñerlle un parte, senón que a solución sexa coller no colo e arrimar a zona genital. A defensa mantén a inocencia do profesor, así cualificaba o seu abogado a súa declaración ante a sala. Fue una declaración muy dura, lo que pasa es que yo creo que salió bastante airoso, o sea, es una persona que contó su verdad. O xuízo quedou visto para sentenza. A Fiscalía mantén a petición de 5 anos e medio de prisión por un delito de agresión sexual a unha menor, mentres que a acusación eleva a pena a 30 anos, 6 por cada unha das 5 vítimas. Falei co patrón, que era o que estaba máis nervioso, que estaba no hospital, ela máis outro tripulante, que dixeron que estaban ben. Entonces vin aquí ao porto tamén e sabín que os outros 4 que estaban ben, e bueno, quedas máis tranquilo, claro. Así respiraba aliviado o patrón de Muros despois de comprobar que os 6 tripulantes dun pesqueiro foran rescatados esta mañá sanse salvos tras afundirse o barco ou abrirse unha vía de auga. Aliu, Omar e Musa son 3 dos 6 tripulantes do Reixiño. Con moita temperanza, a pesar da dura experiencia vivida esta mañá, relatáronnos como foi o naufraxio. Estábamos yendo el camino para ir en donde pescamos y nosotros estábamos durmiendo abajo, el patrón estaba en el puente y sentimos que empezaba a entrar agua donde estábamos nosotros. Y luego David intentaba llamar y un barco vino a cogernos allí porque ya estaba el barco, no sabes. Rescatounos o pesqueiro do mar de Portodosón, que estaba preto deles. O patrón e outro dos mariñeiros tiraronse a auga cando o Reixiño xa ia a pique. A Salvamar Regulos trasladounos logo a Porto. Unha vía de auga foi a causa do afundimento, pero descoñécese que a provocou. O que me dixo o patrón é que eles iban navegando, estaban xa chegando para empezar a virar. Unha vía de auga, non sabe cal foi o motivo, non sabe se tropezaron con algo, non sabe cal foi o motivo. O patrón e outro mariñeiro tiveron que ser trasladados ao Hospital do Barbanza por unha crise nerviosa. O Reixiño xa sufrira unha vía de auga de 2005 e tivera que ser remolcado por Salvamento Marítimo a Portodosón. E un despiste a bordo dun tren acabou de maneira fatal en Oropesa, Toledo. Morreu un pasaxeiro que se pasou de parada e que decidiu activar o freo de emerxencia e saltar en marcha. O tren ía a 90 por hora cando saltou. O cadáver atopárono preto da vía nese treito da liña que une Madrid e Cáceres. E a Garda Civil e os bombeiros rescataron unha parella que emborcou cando pescaban no encoro de Buendía, en Cuenca. Os náufragos quedaron á balga nunha zona de maleza e correntes moi fortes. Os rescatadores axudáronse dunha corda e de chalecos salvavidas para sacalos á terra. Esa bola de lume que ven nas imaxes é un camión ardendo que avanza pola estrada. Ocorreu no Xapón, cando o vehículo empeza a queimarse, o camioneiro de 70 anos decide seguir conducindo e ir el mesmo ao encontro dos bombeiros. As lapas consomen o camión, pero el non para ata chegar ao seu punto final, o parque. Finalmente os bombeiros sufocan o lume, por incrible que pareza, o condutor saiu ileso. O que si deixa unha persoa ferida é o incendio dunha casa no concello coruñés de Cerdido. Tiveron que sacar pola fiestra os habitantes da casa, Reyes. Sí, trátase dun ancián de 87 anos que estivo que ser evacuado por unha ventá canda a outra persoa pola Garda Civil, porén non resultou ferido nin tampouco intoxicado por inhalación de fume, senón que foi trasladado ao hospital por precaución porque el xa tiña problemas respiratorios. As lapas comezaron contra as 3:30 da mañá na cociña que está situada na planta baixa desta vivenda unifamiliar e a devoraron prácticamente por completo. As imaxes dan conta da virulencia das lapas que deixaron esta vivenda do lugar de Ulfe de Malados en Cerdido prácticamente destruída. O lume orixinouse de madrugada na planta baixa. No andar superior dormían 3 persoas, entre elas un ancián de 87 anos que, ao notar un forte cheiro a fume, comezou a berrar. Entonces a familia despertou, veu que había fume e intentaron escapar. Ao intentar escapar, abriron a porta da cociña, entonces avivaron máis o lume e incendiou prácticamente toda a vivenda. Con todo, unha muller de mediana idade logrou fuxir e poñerse a salvo. A súa filla e malo ancián tiveron que ser finalmente evacuados pola Garda Civil.
Había un anciano que non tiña moita mobilidade, e a neta e a Garda Civil saca unos por un telladiño que hai na parte de atrás. Entre mentres, os bombeiros das Pontes, que foron os primeiros en chegar, afanábanse en sufocar o lume, malia que non eran quen e tiveron que pedir reforzos. Porque o incendio era moi grande, o GES de Mugardos tamén botounos unha man unha motobomba do Concello de Cerdido. 4 bombeiros das Pontes continuaban esta mañá saneando a vivenda para que o lume non se reproducise. Nas Canarias caeu unha banda que exportou 650 toneladas de residuos perigosos de forma ilegal a varios países de África. Cargaban eses residuos en contedores e mandábanos en barco dende o porto de Tenerife. Hai 5 detidos nas Illas Canarias e ademais investigan outras 32 persoas e 4 sociedades por delitos contra o medio ambiente. En Toledo desmantelaron unha banda internacional especializada en roubar coches que despois despezaban e vendían por partes. A operación permitiu esclarecer 58 roubos e recuperar material por valor de 1,5 millón de euros. A Garda Civil tardou meses en desartellar este grupo porque ia cambiando a zona na que actuaban cando os axentes estreitaban o seu cerco. Nestes momentos hai 9 detidos. Situámonos nas rúas de Euskadi e de Navarra. Ali houbo momentos de caos pola actuación dos piquetes nunha xornada en que está convocada folga xeral. Varios comercios que tentaban abrir a primeira hora do día sufriron sabotaxes violentas. Os sindicatos e máis de 1.700 comités de empresa convocaron este día de folga para reclamar un salario mínimo propio de 1.500 euros nesas dúas comunidades autónomas. E van coñecer a Xosé Manuel, un veciño de Vigo que acaba de recuperar unha carteira perdida e con ela a fe na humanidade. Cando a extraviou en Tui levaba dentro máis de 500 euros e foron devolverlla á casa con todo dentro, ata o último peso. Xosé Manuel Segade e Alejandra non saben como agradecer á muller que lles devolveu a carteira. Estaban desesperados. Tiña toda a documentación e 540 euros dentro. O traballo de 3 días. Estamos en un momento angustioso por todo, la pérdida que fuimos, volvimos y nada, y el dinero y los documentos y que se trabaja mucho para poder ganarlo. Volveron ao aparcadoiro de Tui onde pensaron que lles caera a carteira e non atoparon nada, nin sequera puideron presentar unha denuncia. E cando xa estaban desesperados... Tuvimos la sorpresa ayer de que nos tocaron timbre en casa y nos devolvieron la cartera con todo el dinero, pero le quisimos recompensar, no aceptó. Segade contén as vaguas da emoción. Gracias a Dios y a esta buena gente que todavía existe y que nos da una esperanza de vida y de recuperarnos. Es realmente una situación muy buena. A súa gratitude é inmensa porque Xosé Manuel, que ten problemas de mobilidade, estaba agobiado cos trámites da documentación. Tamén apuntan que cada vez teñen menos caixeiros ou entidades para ingresar os cartos da recadación, por iso levábanos en riba. Cuba vive unha situación límite. Sufriu un novo apagamento xeral. Deixouse en luz os 10 millóns de habitantes. A asfixia económica levou o réxime a permitir o exilio que invista na illa, como pediran os Estados Unidos. O BNG vai levar a pleno unha batería de medidas para compensar o efecto da guerra de Irán nos prezos. Ana Pontón quere axudas específicas pro agro. En primer lugar, que haxa axudas directas ao sector agrogandeiro para paliar o incremento de prezos. En segundo lugar, que se establezan liñas de axudas ás PEMES que permitan ter tamén facilidade para o acceso a crédito. Pensamos tamén que nestas circunstancias urxe aplicar dunha maneira estricta a lei de cadea alimentaria. El tomate si lo pongo en la nevera. Los meto en la nevera, los lavo y los guardo. Faino moita xente, pero non é o máis correcto. Os tomates non se deben guardar na neveira. E cos alimentos que sí deben conservarse en frío, tamén hai que seguir certas normas. Tomen nota.
É un erro moi común, pero os tomates consérvanse mellor fora da neveira. E os plátanos? Ese plátano maduro que está ahí, yo lo pongo en la nevera para que no se ponga más maduro todavía. El tomate sí lo pongo en la nevera, ¿eh? No tampoco. Ah, bueno, pues hay que aprender entonces. E para aprender como guardar as froitas e as verduras, preguntamos na froitería. O tomate é unha cousa que non debería ir á neveira, porque senón o que fai é que se ablanda moito. Entonces, tanto o tomate como a cebola, o plátano, cero. Aí sí que non, porque se pon totalmente negro. Tampouco se recomenda guardar dentro do refrigerador nin os allos, pero tampouco as patacas ou as cebolas, mellor fora nun lugar fresco e seco. Tanto a cebola como o allo, moita xente se ten a costumbre e pensa que metendo aí lle vai aguantar máis. Error. Error porque realmente o que fai é ablandar, entonces pudre máis pronto. E outros produtos como, por exemplo, o aguacate, que agora tanto se consome, mellor dentro ou fora? O aguacate tamén sempre é mellor que madure fora. Logo, se unha vez que o abres, pois sí que tes que poñerlle un fil e metelo na neveira, porque senón oxídase moi rápido. Para ordenar axeitadamente a neveira, o mellor é colocar da baixo cara arriba de máis frío a menos os alimentos, as froitas e as verduras nos caixóns, logo o peixe e a carne, e arriba a comida xa feita. No medio os lácteos e na porta as bebidas. Na nevera o que solo colocar é nas baldas baixas, pois o resto da fruta. Sí, sempre abaixo. Se é plástico, sempre que sexa con buractiños, vale? Ten o mar en la parte de abajo. E é que unha boa organización na neveira axuda a conservar mellor os produtos. Seguro que xa o viron pola rúa. A última moda entre a xente nova, o dadcore, é imitar a forma de vestir de seus pais. Na súa versión, ademais, máis descoidada. Na cabeza, a gorra máis clásica. Na parte de arriba, as camisas de cadros e as cazadoras vaqueiras. Na de abaixo, os pantalóns tipo cargo ou os vaqueiros en moita forma definida. E un bolso á cintura para levalo todo ben a man. Nos pés, zapatillas de deporte, a poder ser brancas, son os básicos desta tendencia que recupera o que se levaba aló polos anos 90. Isto xa o fixemos outras xeracións, pero non o puxemos tan de moda como agora. Vestirse coa roupa dos anos 90 significa seguir a estética dadcore. Os que abrazan esta tendencia buscan prendas cómodas, funcionais e anticuadas, e disto sempre hai algo no armario de papá. Sinto que é máis, non sei, ten máis personalidade cada hora. De hecho, las cosas viejas suelen gustarme máis. Esta chaqueta do meu pai é collino porque quería unha chaqueta de cor marrón e dixen, pois está perfecta. Esta estética de talle grande dalle un no rotundo a obsolescencia programada e sobre todo das segundas e mesmo terceiras oportunidades. Le cogí jerseys, sobre todo, pero tamén a mi abuelo. Se che gusta e podes aproveitar a roupa de teus familiares, pois perfecto. Aparte, ahora está cada vez más caro todo, entonces es más fácil cogerle cosas. Este fenómeno liderano sobre todo as mulleres da casa. Mi hermana siempre, y sobre todo lo antiguo, ¿cómo se llama esto? Lo vintage. Lo vintage, siempre. Triunfan as camisetas e os xerseis grandes, pero tamén algún pantalón que outro desaparece do armario paterno. A ver, a mí me gusta el tiro bajo, entonces pues como me quedan grandes, pues es más fácil. Eles, moi no fondo, tamén están encantados de compartir a súa roupa. Claro, se queja porque de repente un día va al armario, no encuentra un jersey y ya sabe dónde está en Santiago, nada, el fin de semana vuelve para casa y ya está. Pero bien, le hace gracia, supongo. Meterse na pel dunha persoa maior con problemas de mobilidade e comprobar en propias carnes cales son as dificultades para tarefas tan ordinarias como facer a compra. Hoxe probaron esa experiencia as empregadas dun supermercado vestindo un traxe que limita a súa mobilidade a vista e tamén o oído. Problemas de vista ou de mobilidade nas articulacións, artrose, tremor, cataratas ou retinopatías, problemas de oído. A estas empregadas deste súper tocoulles hoxe probar as dificultades dunha persoa maior con problemas de mobilidade. En la visión estoy muy limitada. La visión está limitada, ¿no? Creo que ahí hay uno, aquí? ¿Sí? Pero lo que pasa es que no le veo el precio. Ay, además no me puedo agachar. Claro. Ver a data de caducidade ou ser quen de coller un artigo que pesa dun estante alto son tarefas que poden precisar axuda. A hora de pagar sí que moita axuda tamén porque claro, dispoñer solo do brazo izquierdo non era capaz de abrir o monedero, de coller os cartos e demais. Soy unha simulación inmersiva que o que pretende é loitar contra o edadismo e que as persoas o persoal de tenda entenda mellor o que é a diversidade funcional. Porque hai maiores que non, pero outros sí que precisan que rebaixemos esa presión para resolver rápido que lles trasladamos coas nosas presas.
porque eles non poden apurar máis. Buscar y salir un poco, que a veces el día a día nos come, levantar un poco la mirada y ser capaces pues, de buscar lo que necesita cada cliente para que su experiencia y la atención sea lo mejor posible. Bueno, vamos a pensar que no caduca. Porque non é o mesmo atender rápido que atender ben. No día despois dos Óscar, Oliver Laxe di que está feliz pola experiencia que viviu estes meses e polas oportunidades que lle abren as dúas candidaturas da súa película aos premios máis importantes do cine. Foi o que lle dixo a Alfonso Rueda nunha videochamada do presidente para felicitar o director. É fácil perder contra cineastas tan bons. É para estar moi orgulloso. Ti que tal estás? Estou moi ben, estou feliz. A verdade é que por todo o que aprendí facendo balance destes meses, sobre todo pola oportunidade que teño, estou nunha super boa posición. Eres o noso frontman, o sea que coídate moito, síntete moi orgulloso, que non estamos moi orgullosos de ti. Gracias, presidente. É unha aperta de toda Galicia, vale? Gracias. A semana xa comezou cun pequeno adianto da primavera, pero é que hoxe case que parece verán galego. Imos chegar aos 25 graus nalgúns puntos, unha boa ocasión para chegarse Demetrio á praia en pleno mes de marzo. Sí, a proba deso témolo aquí en Samil, onde non poucas persoas hoxe están a disfrutar dun día máis propio de primavera, casi de verán. E deciades que as previsións apuntan a eses 25 grados. Bueno, en algúns puntos xa se superaron eses 25 grados, como o caso de Campolongo, en Pontevedra, na mesma cidade da Coruña. E agora mesmo esta é a situación nesta praia de Samil. Hai algunhas persoas, hai unha brisa que si refresca e fai que a sensación de ambiente sexa un pouco por debaixo desas temperaturas, deses 24 grados, e así tamén algún valiente que vimos hoxe ao longo da mañá que se atreveu a meter. E agora mesmo, como poden comprobar, sí, algunhas persoas mantéñense aquí, disfrutar destas temperaturas agradables, un inverno que se despide xa coa entrada de primavera, que nos deixa días tan fantásticos como o de hoxe. Había ganas de disfrutar do sol, está claro. Había ganas, sí. Ostras, después del invierno que tuvimos. Está de maravilla. Vimos de hecho de correr como Dios. Xa facía falta un tempo así como hoxe. Genial, la verdad que sí. Remata o xoves xa? Non sabía, pero bueno, hai que aproveitar o que ven agora porque tivemos un inverno duro. Bueno, non marcha de todo, descenderán as temperaturas, pero notaremos aínda así tempo primaveral. Ben é certo que nas Rías Baixas nos vindeiros días teremos algún chubasquiño. De todo falamos cando rematen os deportes. Hoxe contolles, agora neste momento, que Coruña está xa nos 25 graus, 26 ten neste momento Pontevedra, nunha xornada marcada claramente pola influencia do anticiclón. O dito, en canto se vi remate, aquí vimos nós. O volcán que hai na illa francesa da Reunión a carón de Madagascar non entraba en erupción dende había case 20 anos. Se fixou nas últimas horas vertendo lava ao Océano Índico. De aí esas virulentas explosións de vapor que, ollo, non son inofensivas. Desprenden pequenos anacos sólidos e brandos de lava refriada, polo que eses miróns, móvil en man, están poñendo en xogo o tipo ou o teléfono tan preto delas. Ímonos collendo distancia, como uns 400 kilómetros sobre a superficie do planeta onde orbita a Estación Espacial Chinesa. Ali, os seus tripulantes acaban de completar a súa segunda misión no exterior da nave, algo que é considerado toda unha proeza cada vez que se consegue. Para celebralo, apuntan a que esa noite cearon algúns dos tomates cultivados a bordo e guardados fora da neveira, por suposto. No hostil espazo exterior deixámolos, regresen a tempo para vermonos mañá.